Os aeroportos galegos continúan a perder pasaxeiros, cunha caída do 12% no primeiro trimestre do 2013. Os datos entre xaneiro e marzo afondan o descenso do tráfico aéreo en Galicia, que se sitúa nas cifras máis baixas dos últimos 7 anos. A situación contrasta coa do seu principal competidor, o aeroporto portugués de Sacarneiro, que a pesar da crise segue aumentando o número de pasaxeiros. Así as cousas, o bello debate sobre o papel dos aeroportos galegos volve estar no centro da polémica. Os 3 aeroportos galegos pechaban o primeiro trimestre do 2013 cun acusado descenso no tráfico de pasaxeiros. Coincidindo con estes resultados negativos, reavivouse o vello debate sobre o futuro dos aeroportos, alimentado con reclamacións e demandas contrapostas desde grupos políticos locais e sectores empresariais. Grandes investimentos nos aeroportos galegos contrastan coa acusada caída de pasaxeiros que se ven producindo nos últimos anos. 230 millóns investíronse na nova terminal da Lavacolla, 60 millóns na ampliación aínda en curso da pista de Alvedro e outros 50 nas obras tamén inconclusas da nova terminal de Peinador. Pero a pesar da mellora das infraestructuras, o tráfico aéreo caeu en Galicia un 14% en 2012. O rexistro de 3.868.000 pasaxeiros supón retroceder as cifras do ano 2005. Fai 10, 15, 20 anos, cando estudiamos na universidade, estudiamos o factor de a dotación de infraestructura é un elemento determinante para o desenvolvemento económico. Digamos que conceptualmente se concebía que primeiro había que dotar de infraestructuras a unha rexión periférica como Galicia para ter a capacidade de desenvolvemento económico posterior. Eso demóstrase claramente que é falso. É dicir, temos moitas infraestructuras, en cambio non está acompañada por unha demanda, ou polo menos é o que está a pasar, non? As estruturas están feitas. Por exemplo, o que temos aquí en Santiago, é posible que poderamos seguir tirando durante un tempo que a vella terminal, pero fíxose unha nova e agora os recursos xa non son recuperables, os destinados nesa terminal. Non estamos a tempo de parar nada, non? Como se fixo noutros casos. Entón, pois bueno, dentro dos que haxe, evidentemente, habría que darlle contido, xa que o temos, que non é malo ter infraestructura si realmente somos capaces de darlle algún tipo de uso. Coincidindo coas últimas cifras sobre o descenso do tráfico aéreo, o Club Financeiro de Santiago emitía un comunicado no que cuestiona abertamente o mantemento de 3 aeroportos en Galicia. Desde o momento en que se fixeron as infraestructuras políticas me parece unha tontería a falar de pechar aeropuertos e non sei que, pero de onde ven eso? Que vamos a tirar os cartos que puxemos? De onde ven eso? Non, o que temos é que buscarlle unha utilidade práctica que funcione operativamente. No de unha maneira clara estamos planteando el cierre de las infraestructuras, porque es verdad que ha habido unha inversión e que hai que tamén pensar en dar unos determinados servicios a la comunidad autónoma, pero sí que es verdad que a la hora de priorizar creo que es mucho más correcto que pensemos que es más fácil mantener una infraestructura que tiene posibilidades de ser potenciada, que tiene posibilidades de conexiones de vuelos internacionales y racionalizar la oferta y coordinar, digamos, la oferta de los otros aeropuertos. A coordinación dos 3 aeroportos é unha das cuestións que rexorde cada vez que se reaviva a polémica sobre a política aeroportuaria.
Comité de Rutas Aéreas de Galicia, constituído en 2009, supuso o primeiro intento de planificar a captación de destinos entre as tres terminais. O comité rematou en fracaso. Agora, 4 anos despois, a Confederación de Empresarios de Galicia pide xa a Xunta a elaboración dun plan para coordinar os aeroportos. A mí me dá moita pena ver como temos voos desde Galicia de dúas poblacións e, sin embargo, non temos a outras, o que me dá moita rabia ver que en 15 minutos salen un avión para cada un dos tres aeroportos, cando se se fixera moito máis escalonado tendríamos prácticamente un ponte aéreo con Madrid, ¿no?, outras ciudades. Creo que é moi importante, é unha riqueza ter tres aeroportos, é moi importante aproveitarlos e coordinarlos. É como unha carreira, unha puxa por quen ten a ruta. Entón, cada cidade ou cada aeroporto gasta máis diñeiro en promocionar esa ruta. Entón, eu coido como cidadán que non é eficiente. Deberían, máis ou menos, coordinar cales son os intereses industriais, turísticos, da academia, da universidade. Que pasaxeiro quere cada cidade? Hai unha xente que di que é mellor centralizarlo en Santiago porque é o centro de Galicia, pois non me parece mala idea, pero o mellor se pode tamén especializar cada un dos aeroportos, os internacionais e outros máis enfocados na península. Creo que xa é hora. A verdade é que o digo de maneira sentida. Os cidadanos non podemos seguir sendo torturados por estas diferencias políticas que non sabemos a que responde. Podemos entender que o alcalde de un sitio poda defender o seu lugar, non? Pero en términos de Galicia non podemos seguir discutindo isto, non? É unha cuestión de sentido común e ten moito de técnica contractual, de técnica de negociación coas compañías aéreas, de técnica de análisis da demanda real. Abril de 2005. Tras a asinatura dun convenio coa Xunta co Concello de Santiago, aterra na Lavacolla o primeiro voo dunha compañía de baixo custo en Galicia. Ryanair mantén hoxe 13 rutas e move prácticamente a metade do tráfico aéreo do aeroporto santiagués. Señores pasajeros del vuelo Ryanair 7... A finais de 2013, a Xunta deberá decidir se renova o último convenio de promoción turística asinado coa compañía irlandesa. Si ese convenio, pues, en un momento determinado, non é renovado, eu creo de maneira clara e evidente que ese millón de pasajeros será gestionado por outra aerolínea. Non sei cual, pero creo que, bueno, son cifras consolidadas e que o hecho de que en estes momentos este gestionada con unha aerolínea é porque tiene presencia en el aeropuerto, pero que se esa aerolínea desaparece, pues esos pasajeros estarán gestionados por outra ou por outras aerolíneas, ¿no? Hai lugares como Lanzarote ou Fuerteventura, máis ben, que dependen totalmente de Ryanair. É bo eso ou non é bo? Para Galicia eu creo que foi malo, porque debido a eso se foi Air France, se foi ahora Air Berlin, se van outras compañías que están competindo en diferentes niveis, entón é imposible poderlo quitar. O único que ten de negativo quizáis que Ryanair botou fora as liñas aéreas españolas dos aeroportos galegos e acaparou o tráfico nacional. Positivo, trouxo máis pasaxeiros, engadiu competencia ao sector, coa competencia baixa o prezo do billete de avión, entón ven máis pasaxeiros. Mentres mantén na Lavacolla un convenio con Ryanair para o mantemento de rutas, en Alvedro e Peinador a Xunta optou por unha política diferente, ligada á promoción turística dos destinos no exterior. O que está por decidir é que camiño seguirá a Xunta a partir do próximo ano. Que facer que respecto ás axudas? Pois o principio número un é estar en contra das axudas e no caso de que as haxa, ser equilibradas para todos. Porque tamén é de sentido común. É dicir, se o Concello da Coruña pois subvenciona un determinado tipo de vuelos, pois nos tamén temos que equilibrar, porque os nosos ciudadanos son como os da Coruña. Teñen que viaxar tamén, e teñen que viaxar en términos competitivos e de cercanía aos seus aeroportos. Vale, a compañía pode vir a un aeroporto, e ti estudias ata que punto lle podes incentivar con X cartos, sempre cando
cumpla con un ratio de pasaxeiros ou incremente a cuota de mercado que tiña. Non estar subvencionando, como pode ser o exemplo de Ryanair en Santiago, Vueling en Coruña ou un largo etcétera, de compañías que levan 11 anos cobrando polas mesmas rutas. Eu non creo nas axudas económicas, porque pervirte o mercado, pero algunhas veces pode ser oportuno o uso das palancas económicas para o lanzamento, e logo hai que facer un seguimento, ver como funciona. Digamos, o excepcional non se pode convertir no habitual, porque entón xa unha relación de dependencia. Os últimos datos computados ata 2011 pola Comisión Nacional da Competencia sitúan a Galicia como a terceira comunidade na que máis axudas públicas se concederon ás aerolíneas para captar e manter rutas nos tres aeroportos. A pesar das axudas, os aeroportos galegos perderon case 1 millón de pasaxeiros desde o ano 2007. Unha situación que contrasta co crecemento espectacular que tivo o seu gran competidor, o aeroporto portugués de Sá Carneiro. No mesmo período gañou 2 millóns de usuarios, unha parte importante procedentes de Galicia. Os últimos números son números de 2011. O ano passado non fizemos inquéritos, vamos repeti-los este ano. E os últimos números apontam para um valor de 12% do nosso tráfego. 12% sobre 6 milhões, estamos a falar de cerca de 720 mil passageiros do aeroporto com habitação na Galiza. Eu estou convencido que, mas isto é uma percepção, é uma sensibilidade, estou convencido que esse número deverá ser atualmente ligeiramente superior a 12%. Os expertos destacam três das claves do êxito do Sá Carneiro: a autonomía na xestión do aeroporto, a redución dos custos de explotación e a política de incentivos en función dos resultados de cada conexión. Essas apostas, que como o mercado non sustenta, têm que ser suportadas ou baseadas em subsídios ou em adiantamentos, digamos assim, de resultados, São rotas que não interessam ao aeroporto público, são rotas que estão condenadas a acabar mais, podem durar um ano, dois anos, três anos. Algumas até podem descobrir que de facto houve mercado e nós estávamos enganados, mas na maior parte dos casos são rotas condenadas ao fracasso. O modelo de gestão dos aeroportos portugueses, a mim personalmente, dá-me bastante inveja. E não podemos fazer o mesmo em Galícia, partindo da premissa de que a AENA, ao estar centralizada a todo o territorio nacional, ten o mesmo tipo de marketing e de xestión para todos os aeroportos, e todos somos conscientes de que ningún deles ten o mesmo tipo de tráfico nin o mesmo tipo de necesidades. En Oporto, por exemplo, teñen eses beneficios de poder xestionar directamente as compañías, as exantasas ou incentivos, unha vez superen certos pasaxeiros, que en Santiago ou en calquera aeroporto galego non podemos levar a cabo. Aí é onde temos que mellorar moito. AENA é unha gran empresa que, a súa vez, se surte de unha serie de aeroportos en España. Pero se o miramos, solamente hai dous ou tres que son rentables, os restos son deficitarios. Alguén se preguntou por qué? Pois, o mellor é porque esa xestión non é autónoma. A previsión dos responsables do aeroporto Sá Carneiro é que nos próximos anos sigan aumentando os pasaxeiros procedentes de Galicia, ata chegar ao 25% do tráfico total da terminal. A resposta a esta competencia, segundo os expertos, pasa polo reto pendente de coordinar os aeroportos galegos. 3, con destino, Madrid.